Cando un amigo desaparece, só tes unha solución: buscalo. Pero cando esa desaparición se converte en secuestro, só podes facer unha cousa: obedecer. Unha historia onde o mínimo detalle é fundamental. Onde o pasado regresa. Onde nada é o que parece. Unha vinganza onde todos están involucrados. Onde todos son sospeitosos. Rencor, desconfianza, traizón. Pero onde todos queren atopar a Christian. Do director de Nada es lo que parece, a primeira serie de Galicia na Rede, chega Oculta Identidade, producida por María Galdón. Fíxate ben, porque a partir de agora ti formas parte do xogo. Ti tentarás desvelar o misterio, porque cando chegue o momento, a identidade sairá á luz.